A voceira do Partido Popular de Melide, Ánxeles Vázquez, insta a Socorro Cea que convoque de xeito urxente a Xunta de Voceiros para coñecer o estado da relación entre o Concello e a empresa concesionaria do servizo de limpeza dos edificios públicos. Neste senso, a representante popular denuncia que a crítica situación económica pola que está atravesando o Concello de Melide está a influir nos contratos que o Concello ten coas empresas e que, como consecuencia, os traballadores estean sen cobrar as súas nóminas. Os populares solicitarán que na xuntanza estean presentes, ademais, os representantes sindicais, así como tamén o representante da empresa, co fin de chegar a un acordo e darlle solución á situación crítica e de incerteza que están a soportar os empregados, xa que a día de hoxe non saben se cobrarán ou non o vindeiro mes, xa que todo dependerá de se o Concello de Melide finalmente paga a empresa. Por todo elo, Vázquez exíxelle actuar rexedora responsabilidade e que afronte o problema. Neste senso, a voceira popular considera inadmisible que, a pesares da solicitude de 3 préstamos, as nóminas do persoal periguen. Remata Vázquez dicindo que cree imprescindible un cambio de rumbo urxente na política económica e financiera municipal e que este feito pon de manifesto unha vez máis que os bipartitos son malos xestores.